Despois da miña conversa con Marcos, collín un tren e fun a Madrid, e ali fun directamente a IFEMA, a feira de Madrid, onde se celebraba o Salón Gourmet, e ali atopei o stand do Mercado da Colleita. O Salón Gourmet ocupaba 4 dos 12 pabellóns de IFEMA, que xa de por sí son enormes. Durante 4 días os visitantes podían degustar produtos de todos os países, participar en catas e vivir experiencias culinarias moi interesantes. Nada máis entrar atopeime co stand do Mercado da Colleita, feito todo de madeira, moi chamativo e sorprendente. Ali estaban moitos dos produtores que participan nesta iniciativa e, por suposto, Marcos, que xa estaba en faena. No próximo capítulo comezaremos a coñecer a xente interesante, pero mentres, desfrutade das vistas. Non vos entra fame.